De que me servirá a súa carne? Pois para lla dar de cebo aos peixes. E se non serve de alimento para nada máis, polo menos alimentará a miña vinganza. Aldraxou o meu nome e fíxome perder medio millón. Riuse das miñas perdas e burlouse das miñas ganancias. Desprezou o meu pobo, afundiu os meus negocios, enfriou os meus amigos e inflamou os meus inimigos. E cal é a súa razón? Que son xudeu. Non temos ollos os xudeus? Non temos mans, órganos, dimensións, sentidos, afectos, paixóns? Non comemos o mesmo? Non nos feren as mesmas armas? Non nos curan os mesmos remedios? Non sufrimos en inverno e no verano o mesmo frío e a mesma calor que os cristiáns? E se nos pinchades, non sangramos? Se nos facedes cósegas, non rimos? Se nos envelenades, non finamos? E se nos aldrasades, non imos vingarnos? Se en todo demais somos iguais, tamén niso o seremos. Se un xudeu aldrasa a un cristián, que mansedume amosa este? A vinganza. Pois se un cristián aldrasa a un xudeu, cal terá que ser a súa resignación a exemplo do cristián? Pois vinganza. A infamia que me ensinades, porei na execución, e mal terá que irme para que non mellore a instrucción que me destes.